Tragando un pouquiño xa os ordenadores, xa, aí xa... Pouco a pouco. Xa me atraganta un pouco. Hoxe en día prácticamente o noso teléfono móvil é o ordenador. Bueno, xa é un ordenador, nel claro facemos que sí. prácticamente todo. Sí, fai E sen todo. dúbida, Fátima, eu penso que estarás de acordo comigo que a aplicación que máis usamos todos é a cámara do teléfono móvil. Oi, sí. Ti cantas fotos podes ter guardadas no teu carrete? Pois non o podo saber, pero deben ser moitas porque eu fagolle fotos absolutamente a todo, así que mellor nin pensalo. Eu tamén, e vídeos. Eu debo ter no carrete, non sei, centos de miles, podome atrever a dicir, porque teño aí guardadas de outros teléfonos móviles con isto da nube que queda todo registrado, vai sumando a cousa e para... Claro, eu o que teño que facer de cando en vez é facer unha pequena limpeza, porque non va sumando e xa non se dá feito. Problemas, pois, do mundo moderno, pero antes non pasaba iso, nada diso. Antes dos teléfonos móviles, das cámaras, a cousa era moito máis sinxela, porque antes facer unha fotografía era casi un acto social. Andaban polas aldeas, polas vilas, os fotógrafos que daquela eran ambulantes, cun aparello así que era como unha especie de caixa, que aí dentro iba a propia cámara e tamén o laboratorio. Era un 2 por 1, claro, chegaban á vila e iso era un acontecemento. E gracias á súa labor, moitas familias conservan fotografías que son unha verdadeira xoia. A finais do século XIX xurden os fotógrafos ambulantes nas festas populares, facendo a fotografía accesible ás familias de calquera condición social. Nas feiras e mercados retrataban soldados de permiso, parellas, criadas, amigos de troula ou familias que querían enviar unha lembranza a quen estaba lonxe, convertindo cada instante nun pequeno tesouro. Os chamados minuteiros eran verdadeiros magos. Unha caixa de madeira, cámara e laboratorio á vez, facían e revelaban fotografías en poucos minutos e a precios accesibles, popularizando as instantáneas de momentos efímeros que se fixeron eternidade. Hoxe, estas imaxes perduran en caixas, álbumes e museos, como vestixios dun tempo que pasou, pero que non marchou. Coleccións que son xa a memoria en papel dunha historia, a nosa, que quedou conxelada para sempre no tempo. A verdade é que poucas cousas hai máis fermosas que poñerte a remexer nos caixóns da tua casa e toparte coas fotos do verán dos teus avós, non sei, do Nadal de teus pais, fotos en branco e negro. Fátima, é que iso era tan especial. E vouche dicir máis, hai moitas familias, eu son unha delas, que coñezo a parte dos meus antepasados grazas a esas fotografías, esas familias ao completo. Mira, ademais lembro unha con moito agarimo, da miña avoa Manuela, que xa faleceu con casi 100 anos, pero lembramos, temos na casa unha fotografía, ollo, cando tiña 3 aniños, era unha cousiña pequerrechiña e non vexas ti a maxia que ten esa fotografía. Dende logo que sí, porque claro, hoxe en día podemos facer 60 fotos do mesmo momento cando antes se facía unha que captaba ese momento esencial, ese momento tan especial para a familia, non? Hoxe en día a miña nai sempre me di é que xa non imprimides ninguna foto, pois quizáis deberíamos facer menos fotos e imprimir máis, porque que o legado que nos dan os álbumes de fotos eu penso que é algo, pois, de verdad, que debería conservarse para sempre, non queremos que remate nunca, para tratar de, bueno, seguir con ese legado, con esa paixón pola fotografía, polos álbumes, nos visitamos hoxe a Maruja, que é unha veciña do Val, que isto tomou moi en serio, Na Galicia dos 60 e 70, cada fotografía en papel contaba unha historia. Familias, festas e despedidas que se querían eternas. Hoxe, esas imaxes son fiestras ao pasado, pequenos tesouros que nos lembran quen fomos e de onde vimos. O sea, recórdanme cando era joven. Aquí non me va a casa nunca un fotógrafo. A Ferrol a sacarlas. Estudios, tengo a foto de estudio. Íbamos a Ferrol, pasear. Facemos unha foto. Veña, é que te puñían, que te colocaban para que salieras guapa, porque eu prefiero telas así que telas... A veces choro, porque me falta xente moi querida. Pois que as valoren, jolín. Non se poden perder estas fotos. Que os que veñen detrás non as queren valorar, pero eu, mentres vivo, si as valoro. As que xa non están, si que choro. Dame alegría de tela, pero con moita pena, porque morreu xente moi joven. Miro e digo, Dios mío, miña mãe foron 13 hermanos, e tiña moita familia, moitísima, moitísima, moitísima. Hai que ter en conta que antes o único que había eran fotógrafos ambulantes que iban polos povos
cando eran os días de festa ou en eventos en concreto, romerías, etcétera, etcétera, entonces iban ofertando fotos e entonces a xente as mercaba e hai importancia material, pero tamén ten unha importancia que vai máis alá de eso, no emocional, podíamos decir, porque material no sentido de que é un obxeto que ti palpas, que ti tocas, e emocional porque ten toda esa atemporalidade en realidade, porque é un momento concreto, pero é un montón de cousas e a través desas imaxes aparece un montón de emocións, no? de ese momento en concreto. Nas fotos que temos no móvil, esa atemporalidade, entre comillas, pérdese, porque é do presente. Unha comida non neste instante, un momento xusto de agora. E ademais que se non o compartes, que se non o envías por WhatsApp, se non o publicas nas redes e tal, en 4 días non ten sentido que manteñan polo menos un álbum ao ano do que van sendo os seus amigos, porque penso que lles vai a gustar verse de maiores e ver, lembraste cando fomos a este concierto, estuvemos en esta acampada, etcétera, etcétera. É como algo moi bonito, non? Bueno, e hoxe hai que estar moi pendentes ao programa, hai que estar moi pendentes porque podemos aforrarnos uns cartiños, e iso ímolo facer coa nosa analista Emma Coello, que nos explicará non só todo o que sobe, senón tamén as axudas ás que podemos acceder, porque entendo, Fátima, que un dos nosos desexos, propósitos deste ano 2026 é aforrar uns cartiños tan siquiera para irnos de viaxe. Ti cal é o teu propósito que te plantexas? Pois mira, eu teño moitos, pero de verdade que un dos que